Local. Televisión de Cerceda. Benvidos, boa tarde. Aquí estamos en esta xornada de luz 9 de agosto. Estamos na radio e a televisión de Cerceda. Tamén recordamos yes, que nos poden seguir en internet en www.rtvcerceda.com Vamos a recordar xa yes, en titular esa información que desenrolaremos en esta xornada de luz, porque nos iremos cos datos do COVID en Cerceda. Tamén recordaremos yes, o que nos comentaba o alcalde de Cerceda o rechazo do Concello a un unha línea de alta tensión que non cumple a normativa municipal. Cine en este mes de agosto, no nos concello, e tamén falaremos desde de unha xornada formativa sobre o Castiñeiro. duazón de Sangue, en a Silva, a Vindeira Semán, Renovación do DNI en Cerceda, será no mes de outubro tamén ITV Agrícola e eh, falaremos tamén recordaremos de algunha oferta de emprego e tamén estaremos no Concello Larachés eh, tamén falaremos bueno, pois de algunha actuación que vai a celebrarse este próximo fin de semana con motivo das súas festas patronales. E xa en deportes, tamén falaremos de que, en este caso, desas de tres medallas para o clube Natación Cerceda no campeonato autonómico celebrado estos pasados, en, estos pasados días en Cervo, en Lugo, e xa estaremos co tempo en Galicia. E tamén boa noticia referente ao tempo, porque vamos a ter tempo veraniego. E xa, xa comenzamos a falarles dos datos do COVID en Cerceda porque en esta xornada de lunes temos 15 casos, 15 casos activos, dous máis que onte. E ademais, esos casos xa confirmados, segundo a xerencia da área sanitaria de A Coruña. Tamén temos que informalos que, por exemplo, A Coruña, en estes momentos, con 1.992 casos activos, Culleredo, 258, Carballo, 248, Alaraxia, 67, Ordes 11, Carral 11 e Tordoia, pois que se atopa con má de 10 casos activos. A situación hospitalaria na nosa área sanitaria o día de Oxeluns é de 80 ingresados da Zasete na UCI e 65 ingresos en planta. O número de contagiados en Galicia tamén nas últimas 24 horas ascendeu a 811 casos. Bueno, pois pues esta cifra supón en este caso un descenso, un descenso considerable con respecto aos datos eh, da xornada de onte, con 280 oito menos contagiados. Continúan, como saben tamén, en nivel alto a Coruña, Arteixo, Cambre, Culleredo, Carballo, Laracha e Tordoia, que sube tamén Tordoia a nivel medio. En Cerceda, como saben, continuamos en nivel medio-baixo de restriccións, pero atención porque, como xes decíamos, hoxe luns, en este Oxelunz, bueno, pues, os datos son de 15, 15 casos eh, activos. E tamén recordamos que as medidas que entraron xa en vigor dende o pasado sábado nos concellos que se atopan en nivel alto en quedaron xa prohibidas as reunións de non convivintes entre a unha da madrugada e a 6 da mañán. Fora desta marcha horaria te, va, quedan tamén limitadas as seis persoas en interior e 10 en exteriores. Por exemplo, na hostelería, 50% interior e 50% no exterior. E, ademais, necesaria pois, pues, esa acreditación sanitaria para ceder ao interior. Fai falta, bueno, pois é necesario o certificado de vacinación ou ben test negativo nas últimas 72 horas ou ter pasado xa o COVID. Nocio o horario máximo de apertura ata a unha da madrugada. Tamén pechado en interior e eh, 50% no exterior. Recorde que é moi importante seguir as normas higiénico-sanitarias para reducir o máximo o risco de contagios e ora falamos des de outras noticias porque o Concello de Cerceda acaba de emitir un informe desfavorable sobre a compatibilidade urbanística de unha línea aérea de alta tensión para evacuación da enerxía producida por un parque eólico promovido por a Sociedad Greenstone Renovable con domicilio social en Córdoba. Quedámonos co que nos comentaba o alcalde Juan Manuel Rodríguez. A finais de abril houbera unha reunión campresa empresa na cal, pois, pues, eh, levantaba para nós certas suspicacias o feito de que a liña de alta tensión fose polo casco urbano, solicitouse a documentación, collía, como digo, unha esquina do, do casco urbano, e estudando, pois, viuse que, que non cumplía coas normativas urbanísticas extendido da liña, non? Tería que ir socavado, e no caso de ir socavado, tería que exercer unha compensación de cara ás veciñas e aos veciños afetados. Pero, ainda así, tampouco no que é o, o solo urbanizable non cumplía para nada coas normas subsidiarias do Concello de Cerceda o trazado, co cal, pois, si é certo que exiximos un, un cambio no trazado, non? E, o, co tema dos eólicos, se lle sumamos que a normativa é extemporánea, pois, desde logo, hai que facer unha fiscalización importante, non? Andar encima, porque todo o demais a caer nunha indefensión. E, polo tanto, como eu xa declarei, por moito que seja unha cuestión supramunicipal, no que de nós dependa, imos ser inflexibles con estas cuestións, sobre todo porque as actividades privadas, na medida do posible, hai que encauzalas en base ao interese público. E iso, pois, é un pouquinho é o que hai con respecto a esa cuestión, que é un feito máis que se enmarcará noutros moitos, non? Mas que seguramente pois teremos que exercer a soberanía local tratando de empuxar as cousas cando menos ao normativo. A lei todos temos a obligación de cumplila, pero polo menos pois que que haxa acha unha vigilancia importante con respecto a que a, a dita lei. Continuamos, ahora falamos de cine en este mes de agosto, porque o próximo sábado, día 21, vais a porrietar a película El Rei León. Será no campo da feira de Cerceda a partir das 10h30 da noite. Por último, o sábado 28, para público adulto, porxetarase ONS. Será na pista de aeromodelismo de Rodís, as 10h30 da noite. E teñen que inscribirse, dar un número de teléfono de contacto para que se pueda comunicar con cada un de xeito individualizado e pode, bueno, pois anotarse e inscribirse no número de teléfono o 981 68 50 01. E ademais, falamos desde que a película infantil Volando Boy que se iba a proyectar na pista de aeromodelismo de Rodís o pasado sábado, como saben, bueno, pois se tivo que ser suspendida por as condicións do tempo adversas. Informarase próximamente desa de nova nova data desa de proxección desta película. E ora estamos xa con outras noticias e eh, información que nos eh, achega o Departamento do Medio Ambiente do Concello de Cerceda, porque este departamento organiza unhas xornadas sobre o castiñeiro e as súas doenzas. A xornada será impartida polo Centro de Desenvolvemento Agroforestal de Ríos, na provincia de Ourense. Terá lugar no Auditorio do Viveiro de Empresas de Cerceda o xoves 2 de setembro en horario de 10 a 2 da tarde. As inscripcións realizaránse a través da área de Medio Ambiente e Servicios do Concello de Cerceda. Máis información no teléfono 88 881-86-4122 ou tamén a través do correo electrónico medio.natural.cerceda.es Estas xornadas formativas van dirixidas a produtores en ativo, persoas que pretenden iniciar unha actividade agraria desempregados na busca dunha incorporación ao mercado laboral por conta allea nas empresas do setor primario. Ditas xornadas teñen que ter como mínimo 15 alumnos e serán xornadas xornadas teóricas e tamén xornadas prácticas. E ora falamos de solidaridade, en este caso da doazón de sangue, porque o próximo mércores día dazoito poderase doar sangue en a Silva, no campo da feira. Será en horario de tarde de 4 a 9 da noite. Lembrar que para doar sangue hai que ter máis de 18 anos e pesar tamén máis de 50 kilos. verán almorzar pola mañán e despois de xantar esperar dúas horas para doar deberán levar a tarxeta de donante ou ben o DNI. En tan solo 10 minutos podense salvar vidas. E pode, pode vostede solicitar, solicitar cita no número de teléfono o 900 100 828. O próximo mes de outubro poderá ser renovar o DNI en Cerceda serán os días 19 e 20. O cupo de 50 persoas cada día. Un equipo móbil do DNI estará no edificio da Biblioteca de Cerceda. O Concello non dará cita ata o 20 de setembro. Informármoslles cando se aproximen xa esas datas. E ora estamos ca ITV Agrícola, esa inspección técnica de vehículos agrícolas, porque próximamente desplazarase unha unidade móvil de inspección técnica de vehículos agrícolas estarán en a Silva. Estarán en a Silva e na esplanada da piscina o 26 e 27 de agosto. O horario será de 9 a 3 e de 3 a 4 a 6 da tarde. Pode vostedes xa solicitar cita previa no número 902 30 90 00 ou tamén en wwwxicity.com. Agora quedámonos con ofertas de, empleo, de emprego de prego en Cerceda porque eh, necesítanse delineante en oficina técnica comercial Malasa, soldadores TIC para Fresno Metal, operarios de produción de fabricación, carretillero para fábrica en Cerceda con unha experiencia mínima de 4 anos. Estos postos son para traballar no noso concello. Máis información en infoyos. E tamén por outra parte búscase camarero ou camarera, pois con algunha experiencia en cociña para a zoa de Frades Mesía, enviar currículum a emprego arroba mancomunidade de ordes punto org. E ora falamos yes das festas patronais de Alaracha que se van a celebrar este vindeiro fin de semana e abriu xa o prazo de reserva gratuita de entradas para os seis eventos que organiza o Concello Laraches coa colaboración da Xunta de Galicia e Cultura da Deputación de A Coruña. Estas serán as datas e horarios dos distintos eventos. Circo Galaico, de Títeres a Lacrán, será o ben 13 a partir das sete da tarde. Concerto de Susana Seibane, sábado, no sábado 14, ás nove e media da noite. A acrobacia aérea Icai, de Suma, domingo 15 ás 7 da tarde. Monólogo, de Pepo, de Pepo Suevos, eh, fala de Galego, mm, Rapazada, o domingo a 15 ás 8 da tarde. Espetáculo, Comago Xacobe, Luz, daza 6 ás 7 da tarde. E cine, cine, por último, cine o aire libre, mm, Caproxección Cuñados, martes daza 7 ás 10 e media da noite. E ora falamos do Club Natación Cerceda, que cosechou tres medallas da Copa Galicia de Salvamento e Socorrismo de Cervo na provincia de Lugo. Participaron catro deportistas, Paula Ferradas Pallas, Rodrigo eh, Rodríguez Lamas en cadetes, Uxía Domínguez Romero e Andrea Goimí Liñares en absoluta. Paula Ferradas gañaba en 200 obstáculos, 100 combinada, 50 en arrastre e 200 en super socorrista e cosechaba unha plata en 100 rescate en aletas. Rodrigo Rodríguez vencía pois en 100 rescate con aletas e Andrea Goimil foi tercera en 100 socorrista e 100 rescate con aletas e rematou segunda en 50 arrastre. Uxía Domínguez foi cuarta en 100 socorrista e sexta en 100. Noraboa, os gañadores e tamén por suposto o Club Natación Cerceda. Estamos con esa predicción do tempo para a xornada de mañán martes, porque continuaremos na inca influencia das altas presións. Así, para mañán agardase unha xornada de tempo seco e soleado, con algún abretema no litoral norte a primeira hora e a derradeira do día. As temperaturas non terán cambios significativos e o vento soplará frouxo de componente norte. Bueno pues, Por tanto, según, Meteo Galicia, según nos informa Meteo Galicia, comenzamos xa a semana con sol, e altas temperaturas na nosa comunidade. E a verdad, a verdad que xa iba sendo hora. E ata aquí a información máis destacada en esta xornada de lunes. Esa información na radio e a televisión de Cerceda. Saudos de Tomás Ramos en control de son de Manuel Eirís, en control realización na televisión, e que enllez falou Marisol Rodríguez. Foi un placer, gracias por acompañarnos, e mañán martes de novo estaremos aquí con todos vostedes a partir da unha e media da tarde. Boa tarde, ata mañán.